E hai que ver a que se liou en Campañó, en Pontevedra. Uns individuos da zona enfrontáronse primeiro cun grupo que celebraba a comida de Nadal da empresa e despois coa propia policía. 2 axentes resultaron feridos e hai 2 detidos. Víase vir, porque segundo se comenta ían buscando folía de arremeteron contra un grupo que celebraba a festa de Nadal da empresa. Algúns se conocían porque parece que tiñan algunha cousa entre eles e vividos que estaban algúns deles. Estuveran comendo e bueno, depois acercáronse a un segundo establecimiento a tomar unhas copas, tal, e os outros que entraron así a saco, que viñeron empezando, vos non sodes daqui, porque tal, a puñetazos con uns, con outros. A ver, un despropósito, vamos. Viñan buscando eso, pelea. A pelexa empezou na praza central de Cabaleiro, onde se concentran os locais da hostalaría da parroquia e desprazouse despois ata o campo da festa. Aí houbo de todo, mesmo golpes contra a propia policía. Daban a diestro e siniestro á policía, patadas, o primeiro que pillaban por banda levaba, e incluso a un meterono dentro do coche e oías aquí blum, blum, puñadas dentro do coche, puñetazos, estaban fora de sitio totalmente. O saldo, 2 detidos e 2 policías feridos. Mallaron cun puñetazo nun ollo un dos policías, tiveron que proceder a detelos nunha situación moi complexa onde tivo que facerse uso da pistola eléctrica en contacto directo para producir unha descarga e que deixaran de agredir os policías. Un dos axentes con máis de 30 anos de servizo está de baixa, ten o corpo mazado e aínda menos mal, porque dende o sindicato CEP toman esta agresión como exemplo para denunciar a falta de medios coa que traballan en Pontevedra.